Que tal? Bos días, son Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, e, bueno, vou tratar de responder ás preguntas dos ointes de Radio Líder. Galicia para ti en 3 palabras. É difícil resumir Galicia en tres palabras, sinceramente, pero, bueno, creo que se temos que destacar, pois habría que destacar paisaxe, natureza, e bo tempo neste ámbito no que estamos. Destacar que o que en outras veces se ve como mal tempo, pois nós temos a sorte de ter aínda ese bo tempo e temos que coidalo dunha maneira moi importante, non? Vamos a la casa seguinte. Cal foi o teu primer coche? Bueno, en honor á verdade, o meu primer coche é o que teño agora, porque os que tiven hasta agora, ou os que usei hasta agora, ningún era meu, senón que, bueno, de un pai ou un tío que me poideron deixar, non? Agora o que teño é un Berlingo que comprei de segunda man, pois co pouco que din aforrado nos meus primeiros anos de traballo. Que cambiarías da túa vida? Son preguntas complexas. Bueno, realmente, a día de hoxe, pois pouco podería cambiar, non? Teño a sorte de vivir no meu pobo, teño a sorte de ter o traballo que quería, que era ser o alcalde do meu pobo, non hai traballo mellor. Hasta agora tive moitos traballos, nunca esperaba que chegara o lunes, tanto como espero agora, non? Entón, bueno, nese sentido, pois tampouco non podo pedir moito máis. O que máis e o que menos che gusta do teu concello? Bueno, complexo tamén. O que máis me gusta, non teño dúbida, bueno, por suposto, a paisaxe, os puntos fantásticos que ten, e que, aínda pos que somos dali, nos maravilla ver a posta de sol na ribeira ou calquera outra situación que sempre nos sorprende, aínda estando acostumados, non? E, ademais, o carácter que temos a xente de Rianxo, que eu creo que calquera que nos visita o destaque, que é o carácter acolledor, e que calquera que nos visita de maneira inmediata se sinte unha parte máis do concello, un veciño máis, non? Perfectamente integrado, non? E non sería capaz a destacar un aspecto negativo realmente, non? Pois creo que bueno, todos os concellos seguro que temos cuestións que mellorar, pero, bueno, non, como para destacar un aspecto negativo, pois non me daría.